Ola. Bueno, neste vídeo tutorial vamos a ver como facer unha búsqueda avanzada en Google. Unha búsqueda avanzada consiste en simplemente establecer filtros para que os resultados que obtemos se acerquen máis ao que realmente buscamos. E para ver isto, o mellor é que fagamos a búsqueda clásica do noso propio nome. Xa sabedes que se non estades en internet, se non obtedes ningún resultado en Google, é que non existides. Bueno, veña, se eu fago unha búsqueda co meu nome, ainda que é certo que teño un dos apelidos que non é moi común, entón non deberían salir demasiados resultados, porque eu estou pedindo a Google que me busque todas as páxinas nas que aparezcan estas tres palabras, todas, ainda que non estean relacionados entre sí, en todas as páxinas nas que aparezcan as tres. Veamos. Me salen 44.300 páxinas. Bueno, que non son moitas, pero que tampouco son poucas. Significa eso que estou nas 44.300 páxinas? Non, en absoluto. Estas primeiras que aparecen aquí sí, son eu. Vale, son eu, pero estes xa non son eu. Estes xa non son eu, pero por que aparezco nesta páxina? Porque nesta páxina aparece este Pablo Gamallo Otero e en algún sitio desta páxina hai un Alberto. Por lo tanto, se cumplen os tres requisitos que estaba poñendo. Unha páxina na que aparezcan Alberto, Gamallo e Otero. E aquí se dan os tres. Aparece Gamallo, Otero e aparece Alberto. Vale. Bueno, entón, se eu quero refinar a búsqueda para que solo aparezcan as páxinas na que está Alberto, Gamallo, Otero, o único que teño que facer é poñelo entre comillas. Ahora solo van a salir as páxinas nas que estean estas tres. Eso non significa, aínda que en todas estas páxinas se refiran a mí, porque pode haber outra persoa que se chame exactamente igual que eu, pero bueno, xa vai a ser máis complicado. Vedes, ahora só aparecen 373 fronte aos 40 e tantos mil que había antes. Probablemente destas 343 sí que sean miñas. Mira, todas estas que aparecen aquí de carreiriñas e tal, e despois temas relacionadas con instituto, pois é que sí, que debo ser eu. Bueno, vale, se ademais quero que me aparezcan as búsquedas, pero solo de aquelas páxinas do último ano, porque aquí pode haber cousas de hai moito tempo, pero quero ver o que aparece de min nos últimos 12 meses. Entón, podo refinar máis e veño aquí, herramientas de búsqueda, e digo cualquier país, vale, cualquier idioma, vale, cualquier fecha, non, solo o último ano. Daqueles 343 non me pon aquí cantos hai, pero mira, estos son os que hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nada máis. Vale, no último ano hai 6 páxinas na que aparecen estas tres palabras, xuntas en ese orden. Bueno, máis, vistes que para refinar utilicei aquí estas herramientas de búsqueda. Aquí me dá distintas opcións, pero cando quero refinar como Dios manda, debo vir aquí, mellor. Opciones. Búsqueda avanzada. Aquí teño máis opcións. Teño todas estas opcións para os filtros. Por exemplo, quero buscar un tutorial de Word 2010. No, espera. Estas palabras exactas. A ver. Estas palabras exactas. Word 2010, vale. En cualquier idioma, vamos a poner en español, porque
porque es que si non me saldrían tamén páxinas en inglés, en francés, en italiano, porque o Word 2010 vale para calquera idioma. Ahora, no último ano, bueno, vale, no último ano, os últimos manuales de Word, quero, porque xa tiven revisado outros anos, estiven buscando e xa sei que non hai manuales que me gustaran de outros anos. E ademais os quero que sean en formato PDF, porque quero un manual que sea imprimible para poder sacalo por impresora e despois estudialo cómodamente e non ler un manual de tropecientas páxinas na pantalla, que é moi incómodo. Bueno, pois agora dou a búsqueda e aquí me aparece, vale, vedes, Word 2010 entre comiñas e tipo de arquivo PDF, e aquí están. E agora sería cuestión de buscarme ejercicios que vos podo plantexar a vos e que xa teño feitos por aquí. É certo, gran parte dos exercicios cos que traballaremos este ano están buscados desta maneira. Mira, isto me sirve para outra cousa. Vedes isto aquí? Isto é a licencia de Creative Commons, porque nós estamos acostumados a facer búsquedas en internet e despois utilizar os materiais que temos ali libremente, como se fose gratis todo o que hai en internet, ou como se o pudiéramos utilizar a noso antollo. A persoa que deixou estes apuntes de Microsoft Word, con isto que vedes aquí, nos está dicindo como podemos utilizar. Nos está dicindo que podemos utilizar libremente sempre que non teña que non sea para fines comerciais. Para non ser fines comerciais. Veremos isto das licencias Creative Commons en outro momento. É interesante. Bueno, aquí teño un manual en PDF que despois se eu quixera descargar, pimba, descargar. Dou aquí e me está preguntando onde o quero descargar, porque recordade que en outro vídeo tutorial eu fun a configurar as descargas para que me preguntase. Vou non guardar, que mellor o utilizo. Guardar. Bueno, vale. Falando disto de Creative Commons, das licencias de uso, hai outra cousa que facemos moito tamén cando facemos unha búsqueda. Antártida. Quero buscar imaxes da Antártida. Bueno, pois cando quero buscar imaxes, o que fago é escribir o textito e despois darlle aquí imágenes. E aquí me sale. Bueno, imaginade que estou facendo unha página web, un blog, e quero poñer unha imaxe da Antártida na miña página web. Bueno, ainda que están aquí, non significa que son de libre uso, que os podemos utilizar para nós. Non. Todo o que hai en internet ten propietario, así que non o podemos utilizar libremente, como tampouco podemos ir a YouTube e quitarlle a música a un vídeo e despois utilizar esa música tamén para os nosos proxectos. Fixadevos aquí na búsqueda que aparece esta opción aquí de derechos de uso. Aquí podemos tamén refinar a búsqueda dicindo, no, sácame aqueles de todas estas imaxes, aquelas que poda eu reutilizar, que están etiquetadas para que as poda reutilizar. Hai distintas opcións, mira, etiquetadas para reutilización no comercial, etiquetadas para reutilización no comercial con modificacións, é dicir que podemos modificalas, pero non utilizar comercialmente. Ou as que son máis libres, estas. Podemos etiquetalas, o sea, podemos utilizalas e incluso modificalas, podemos reutilizalas. Vamos a marcar esta, por exemplo. Bueno, todas estas imaxes sí que as poderíamos utilizar, pero saberedes que van a ser moitas menos, moitas menos das que en teoría non podemos utilizar libremente. Xa me quedan moi poucas.